entrar no auditorio. Imos ver 4 vídeos cortinos. Aquí temos o que é a biblioteca do Centro Cultural. Espera que se todos. Espera que está aí recibíndonos Alberto. Alberto é o fotógrafo oficial da casa. Bueno, entrade todos. Entrade. Partimos por aí. Isto é para que vos enriquezades do que temos aquí. Esta é a parte máis infantil, pero despois temos toda a clase de libros que queirades, podedes consultar, e temos isto para que vos disfrutedes tamén. Hai que avisar unha cousa. Non fai falta ser socio do centro para levar libros. Non, porque hai nenos que preguntan, entón, a que se pasa. Unha conexión a internet de banda ancha moi boa, que vai moi rápida, e os ordenadores, bueno, non van todo rápido que poden, pero casi. Dime. Por eso tenéis estos aquí, ¿no? Como? Por eso tenéis... Efectivamente, nós temos un convenio con esa xente que está aí, bueno, con esa xente non, coa Fundación Esplai e coa plataforma Red Conecta, que é a que nos dá materiales para poder enseñar ás persoas maiores e non tan maiores, vamos, de calquera idade, porque aprender podes aprender a calquera idade tendo ganas e vontade para aprender, non? A vosotros queréis ir? Hay ordenadores, hay libros, se puede No, sentar. aquí non se xoga. Hai un ordenador solo. La razón. A ver. Pero hai libros, pero os libros contan historias, aventuras, e hai soños e hai de todo. Esto lo tenemos en nuestra clase. Sí. A ver, esta é a zona infantil, vale? ¡Oh, zona infantil! Podedes encontrar, menos vos miro máis xente da zona dos grandes, porque venen a facer oposicións, venen a estudiar e a facer traballos. Hai nenos do colexio que tamén venen. É dicir, é unha aula que podedes ou ler ou estudar. Aquí na biblioteca, que solen ser os venres, e logo os maiores que quixéramos facelo cos nenos, pero por ahora non conseguimos nenos, estamos facendo un club de lectura. Que se lee un libro entre todos e logo cada un comenta sobre ese libro. O que pasa que gustaríanos facelo cos nenos, pero é moi difícil. Lo fagamos porque os nenos non poñen moito interés. Hai algúns que sí, pero outros non poñen moito interés. E agora vamos á aula de informática. Temos cursos para mulleres, sobre todo iniciación a informática e as novas tecnoloxías de internet. E logo tamén no verán só vai haber un campamento no mes de agosto no que aí sí que hai algún tipo de formación destinada sobre todo a nenos e nenas das vosas idades un poquinho máis maiores, que vai sobre todo, últimamente fixéronse sobre robótica, non sei se tedes algo de idea de robótica, un pouquiño, si, no, tal vez, a lo mejor, un poquito, pero a iniciación ao deseño de videoxogos, non a facer nin a xogar os videoxogos, como chaman ese dos cuadraditos? Minecraft. Como? Minecraft. O Minecraft ese. Non se trata... Como? También FIFA. El FIFA. Pero eso é un videoxogo de xogar. Iso non se xoga aquí solo...
libros en gallego. Esperad, digo en gallego. Fila de libros en gallego. ¿Dónde está? Sí, aquí. Por otro lado. Había más pista, Ya, pero dijo, es los libros en gallego. Gallego. Vale, ahora a buscar un papel. Buscar por debajo, solo tiene su problema. ¿Dónde está a cosa de galego? Y cerca no podría estar, debajo de las mesas. Qué bueno. Poesía. Lee o papel. ¿Dónde está? O alto e o ancho, en liñas xerais, búscame. Nunha negra sombra, pois estou na 201. Vale. Un libro negro que ponga 200. No. Negra sombra, un poema. Fala, mano, fala. Negra sombra, un poema. Tienes que buscar El poema, no el teatro. negra sombra. Vale. Pues sí, a ver quién encuentra negra sombra. Mano, de que poema é ese? De quen é? El Ludo. De Rosalía de Castro. No. No, ¿cómo se llamaba? A ver, lee poema. Alguén que non lera antes. Veña. Como un árbore, abrázame. A sombra que o pasado vive neste mesmo estar aquí agora, esperando, presenciando a única primavera extensa que produce así viva eu de sombra e agua, co mesmo florecer de eternidade, dando ao fin o froito lendo ao sol denso da verdade. Na radio. No. Na radio. Estamos falando de biblioteca, vades ben. Dentro da Los biblioteca, cascos son redondos. que máis? En el lado de biblioteca. Que máis? El ratón. Que máis? Para escoitar música, que formatos se utilizan? De soporte, vale. Altavoz, que máis? Que disco. Pero alguén dixo algo máis. CD. Entón xa tedes biblioteca, soporte CD. E que máis di? ¿Sabedes dónde está a biblioteca? Vale, vamos a ir hasta ali. Esperar un momentito. Esperar un momentito. Non vamos a chegar antes por seguir. Primero temos que... Vamos, ir por el otro lado. Por el otro lado. Por el otro lado, por la ponte. Calla. Represento a unha bella xeración de traballadores incansáveis día e noite, as máis das veces que había fartura, produto na sabedoría popular. Alrededor mío naceu un xeito de cantar e bailar. Ainda viñeras marchar, sempre marchadas